Se estás no certo, non o podemos deixar escapar. Escapar non é o que quere. Téñome que enfrontar a ele eu só. ¡Detrás de min! ¡Detrás de min! Ide pola esquerda, pola esquerda. Por aquí non hai saída. Nin que vos amañásedes para cortar a única saída. Se cadra prefire volver a súa cela. C3PO, C3PO. Sí, señor. Hai algunha outra saída do corredor celular? Interceptáronnos. Que dixeches? Non entendí. Dixen que todos os sistemas foron alertados da súa presencia. A principal parece ser a única vía de entrada e de saída. Toda outra información dese nivel é restringida. Abran a porta. Abran a porta. Señor. Non temos saídas. Non podo telos a raia sempre. Que pasa? Pois vai a un rescate. Que non traíades un plan para sair? O cerebro e el corazón. Pois non. Que demontres fixeches? Alguén nos terá que salvar. E a canle do lixo é un bo sitio. ¡Métete! ¡Métete, pailaroco peludo, que me ves agora con quecheira! ¡Métete aí e non te preocupes! ¡Que encanto!